Unha furgoneta estacionada nunha pendente sen condutor arrolla un varón en Ribeira. A vítima foi trasladada ao hospital con feridas nunha perna. Un varón resultou ferido nun principio de carácter leve á falta dos estudos finais ao ser arrollado mentre recollía os nenos na gardería por unha furgoneta estacionada na costa de Coveliños, en Ribeira. O accidente prodúxose arredor da 1 da tarde do día de hoxe, cando un repartidor dunha panadería estacionou o seu vehículo para deixar o pan nunha casa de Coveliños. A furgoneta quedou parada en plena pendente cando comezou a desprazarse sen control costa abaixo. Nese mesmo instante, un varón de 27 anos atopábase gardando a un dos dous nenos aos que foi recoller a gardaría da zona e foi arrollado pola furgoneta. Afortunadamente, nun principio, só sufriu feridas nunha perna pendente de evolución. Unha ambulancia asistencial do Servizo de Urxencias Sanitarias acudiu para trasladar a vítima ao hospital clínico. Axentes do Corpo da Policía Local tamén acudiron ao lugar dos feitos.